Posteriormente, teremos que facernos con un equipo de grabación, mas isto é sinxelo. Un equipo de grabación pode ser o vosso propio teléfono móvil, un ordenador, unha grabadora, etc. Para gravar o audio do vosso programa de radio, podes empregar o vosso teléfono móvil. En cambio, non vai ser tan sinxelo como empregar a grabadora que traen todos os teléfonos móviles. Por qué? Porque se realizades iso, o formato vai ser incompatible logo co programa que imos empregar para editar o audio. Entón, mellor o que vos propoñemos é descargar unha aplicación que se denomina MP3 Recorder. Abrídela unha vez que a teñades instalada e o seu emprego é tan sinxelo como premer o botón central e, cando teñades a grabación realizada, poñerlle un nome e compartila, por exemplo, a través de correo ou de outros sistemas de envío de audio. Tamén podedes facer grabacións a través do propio programa que logo imos empregar para editar o vídeo, mas explicaremos logo máis adiante.